O Diario Oficial de Galicia publica hoxe o Decreto 31/2026 do 20 de abril, polo que se aproba o Plan de Urxencias Extrahospitalarias da Comunidade Autónoma de Galicia. Deste xeito, esténdese o horario de apertura e funcionamento dos puntos de atención continuada a mañá dos sábados para reforzar así a continuidade asistencial na atención primaria. En consecuencia, o horario de apertura e funcionamento dos PAC será de luns a venres desde as 3 da tarde ata as 8 da mañá do día seguinte e as 24 horas do día no caso dos sábados, domingos e festivos. A apertura dos PAC na mañá dos sábados suporá un incremento de 211 prazas ata 2028. O investimento previsto pola Xunta neste período para a ampliación destas prazas é de 10.310.000 euros. Esta medida vai acompañada dun programa incentivado de voluntariedade para a realización de gardas nos PAC. Este programa vai incentivar que exista voluntariedade para a cobertura da asistencia que leva aparellado melloras retributivas para os profesionais. Con esta reforma materialízase a reducción xeral e progresiva da xornada ordinaria adoptada mediante o acordo do Consello da Xunta, polo que se aproban melloras retributivas de traballo do persoal das institucións sanitarias do Sergas.